avalía que a situación de deixa de es por a actitude dos propios concellos en relación cos partes industriais non considerados veciños do concello, sino comúnmente aparte, pero tamén é certo que os concellos se lles deu moi pouca ou nula participación no establecimento dos parques empresariais. Os empresarios alertan de que a necesidade de mellorar os servicios e as infraestructuras dos parques empresariais en aspectos como suministro eléctrico, limpeza e recollida de residuos sólidos e urbanos, vigilancia, zonas de aparcamento, conservación dos viais, acceso ás TICs, bocas de incendio, recollida de residuos industriais, cousas esenciais, servicios esenciais que faltan nos polígonos industriais, sobre todo cando empezan a arrancar. En canto ao prezo do metro cuadrado do solo industrial, hai unanimidade entre as empresas e as asociacións de empresarios en canto a existencia no pasado, pero deduzo que tamén, e na que menor medida no presente, a actualidade de prácticas especulativas nos polígonos industriais. Casi un 60% das empresas denuncian que hai prácticas especulativas. Silencio, por favor. Silencio, por favor. En concreto, na provincia de Pontevedra denuncian que este tipo de prácticas aumentou o prezo do solo industrial, facendo que este non sea competitivo tanto con outras zonas de Galiza como con norte de Portugal, con risco de deslocalización das industrias. Para a maioría das empresas, os aspectos máis importantes á hora de decidir a ubicación da súa empresa son, por unha parte, a zona e o espazo disponible e, por outra parte, o prezo. No plan que presenta a Xunta, plan de venta de solo empresarial, os prezos varían entre 14,4 e 208 euros por metro cuadrado. Vemos que hai polígonos que están moi próximos, pero que teñen unha diferencia de precios abismal. Así, en Palas de Rei, o prezo está entre 36 e 38 euros, e nas Gándaras entre 95 e 120. Así, onde, dicíamos, está Valeira, pero claro, a precios que chegan a 208 euros metro cuadrado, é tremendo. En Pontevedra, Pontevedra é un dos sitios que ten un precio excesivamente caro, chegando sobre os 200 euros, mentre que en Portugal a oferta das parcelas está entre 30 e 70 euros por metro cuadrado, a menos de 30 kilómetros. A cuarta parte de precio, a menos de 30 kilómetros, evidentemente, en Pontevedra temos un problema para que as empresas se instalen nos nosos parques empresariais. Os últimos terreos do parque de Valença venderonse a 40 euros o metro cuadrado, cando en Galiza estaba a 300 euros o metro cuadrado. Dende hai 8 anos, os proveedores de Citroën se están instalando en Portugal, se hai 30. A Cámara, o alcalde da Cámara Municipal de Valença, anunciouse o arranque da actividade con 120 postos de traballo de manufacturing, empresa que ten sede en O Porriño e que colleu 5.000 metros cuadrados. Tamén vai haber agora outra empresa que traballa tamén para Citroën, que se vai a instalar no mismo polígono onde está o Grupo Antolín e Borbauer, e que vai a crear outros 100 postos de traballo. Postos de traballo creados todos en Portugal a 30 km dos nosos parques empresariais. Pero que ademais os concellos portugueses o que lle dan os empresarios que se instalen nos seus parques empresariais son bonificacións fiscais a cambio de contratación de mano de obra lusa, con lo cual, evidentemente, tampouco se está creando traballo de traballadores galegos que puderan traballar en estes parques empresariais que quedan cerca, ainda que se mantileran a súa vivenda en Galiza, posto que o que se prima é a contratación de mano de obra en Portugal. Ante esta situación tremenda, nos presentamos unha emenda para unha cádega donde se fala de promover mecanismos de coordinación nos polígonos industriais entre os empresarios, as administracións, tanto concellos como Xunta, e as empresas para poder consensuar esos servicios que agora carecen e poder justificar, en todo caso, o prezo do terreo en base a mellores servicios dos que se teñen en Portugal, mellores infraestructuras, acceso a TICs, transporte metropolitano, transporte para os traballadores que non hai, zonas de parking de carga e descarga. Pero ademais tamén pedimos que se faga un estudio de mercado na provincia de Pontevedra
para poder ser competitivos con Portugal e que non sigamos mirando como as empresas con sede en Galiza acaban tendo a súa producción en Portugal, que é o que falábamos outro día. Eso non é internacionalización, eso é deslocalización. Nada máis, muchas gracias.